Ola, este é o meu castelo e vou explicar as súas partes. Este é o rastrillo, que é unha especie de porta metálica que sirve para que a xente de fora non entre para dentro. Aquí temos todo isto é o patio de armas, que é unha amplia zona onde a xente do castillo pois celebraba ceremonias e outras cousas. Aquí temos a capilla, que é onde a xente viña a rezar onde viñan a celebrar algunhas ceremonias religiosas, como enterros e cousas así. Despois, por aquí, temos a torre de homenaxe, que é unha das partes máis importantes do castelo, xa que é onde vivía o rei. E aquí temos a ponte levadiza, que servía para cando se levantaba e impedir que a xente entrara hacia dentro en caso de que houbera un ataque ou algo. E despois temos as murallas, que era para defender o castelo en caso de un ataque, que están compostas pois por estas paredes de pedra, estas torres e estas almenas, que era de onde desde aquí se poñían os guerreiros, e entonces se defendía mellor porque se atacaban desde aquí, pois aquí tiña máis sitio para cubrirse. Despois, todo isto é o paseo de ronda, que era pois todo por onde se podía andar por toda a muralla. E nada máis. Moitas gracias pola súa atención.